pero o correo pon da Coruna.gal. Vale, bueno. Sendo as 9:04 minutos do mércores 14 de xaneiro, damos inicio ao pleno ordinario. Esperamos 2 minutos, se queredes, sem problema. Respeto, por si acaso. Esperamos, sí. Creo que veña para respetar a... ¿Qué? Pago. Pago de cuarta-feira. Do curso que quero levar a negociación. A mesa de negociación. ¿De qué? Para que despois me poder facer para si non estás a te decir o teléfono. Non? Levar con isto. O que é o convenio con isto. Sí, yo me acuerdo que... Non di nada. O sea, non concreta nada. Con lo cual, non teño que levar a negociación, aprobar, eso non estou disfrutando de cada lugar. Bueno, sendo xa as 21:06, bueno, tendo tamén comunicada polas redes sociales o Partido Popular que non iba a asistir ao pleno ordinario convocado para o día de hoxe, damos inicio á sesión. Antes de iniciar a sesión, dar a benvida ao público, tamén a persoas que vexan o vídeo reproducido posteriormente na canle do Concello, aclarar esta cuestión da convocatoria deste pleno. Os plenos ordinarios do Concello de Valdubra están previstos para celebrarse os terceiros xoves dos meses impares. Neste caso, correspondía celebrar o pleno ordinario de xaneiro mañán ás 9 da noite, e con motivo de que no día de mañán, pola mañán, hai que presentar unha subvención como é a do post social, que pois coa cal podemos financiar pois a podoloxía, actividades de envellecemento activo, a ximnasia polas parroquias, ou incluso os partes do servicio de axuda no fogar. Unha vez analizada a cuestión, estudiada xurídicamente, consultada, cumplíndose todos os trámites legales da convocatoria do pleno, comunicándolle tamén aos concelleiros, a todos os voceiros da corporación, decidiuse pasar este pleno dos xoves para o mércores, sin alterarse, digo, esa hora, e garantizando todos os dereitos de participación que teñen os concelleiros e concelleiras, posto que en ningún caso se demorou a celebración deste pleno, senón que se adiantou un día antes, cousa que non se estaba adiantando 15 días ni demais, nunha cuestión de eficiencia administrativa, debido que vimos da volta das vacacións onde houve xente dos departamentos que tivo días de descanso, e tamén pois, a eficiencia económica, pois o outro xeito sería celebrar un pleno hoxe e outro pleno mañá. Eu respeto a decisión de todos os concelleiros e a opinión, en todo caso non hai ningunha mala fe, nin hai ningunha vulneración, porque así se ten consultado dos dereitos dos concelleiros e concelleiras. Trátase de eficiencia na xestión dos recursos do Concello, económicos e sobre todo dos persoais, dos medios personales que temos, que tampouco son tantos. Esa é a explicación que podo dar como alcalde, que son ademais a quen corresponde a convocatoria dos plenos, obviamente son cosas que se consultan. Gustaríame ter dito aos membros do Partido Popular que pois está ben, eu respeto, xa digo, este tipo de actuacións, pero tamén me gustaría que polo menos no que quede de mandato a atitude fora propositiva de utilizar estes plenos que son os que poden cuestionar, fiscalizar o goberno, e tamén de lanzar propostas que melloren
Val do Douro. Entonces, bueno, este é un pouco o que quería comentar, non sei se queredes comentar algo dos grupos. Aceptado lógicamente a convocatoria, xa temos comentado, entendo que pois, os recursos de personal de traballo son a veces escasos, pero eu sigo mantendo, dixo en outro pleno, creo que as convocatorias dos órganos colegiados debemos ser capaces de facelas en tempo, forma e frecuencia, e eu creo que se hai que investir en facer dos plenos, pois hai que facelos, investir en democracia non é gastar, e intentamos tamén darlle un protagonismo a un grupo como o Partido Popular da Dura que se esconde nunha cousa deste tipo que non ten maior importancia para esconder a súa falta de iniciativas e a súa incapacidade para aportar algo. Por tanto, é un ruego que deixo aquí, as convocatorias dos órganos colegiados temos que ser capaces de sacarlas en tiempo e forma e convocarlas tal como está aprobado no pleno. Vale. E dito isto, pois eu creo que o Partido Popular non pode esconderse en este feito por adiantar un día un pleno. É a súa decisión, pero creo que se esconden atrás outras cousas. Vale. Tienes estas intervencións. Pasamos, polo tanto, á parte resolutiva da orden do día, que a aprobación se procede da acta da última sesión de data 20 de 11 de 2025. Hai algo que decir? Nada. Votos a favor? Pois queda aprobada pola unanimidade. O Carlos Montelleiro xa o alcalde. Pasamos, polo tanto, ao punto número 2 da orde do día, que é o expediente de modificación orzamentaria número 1/2026 mediante a modalidade de crédito extraordinario financiado con novos ingresos que se corresponde co préstamo recibido a través do Fondo de Cooperación do IGUS. Antes de nada, vamos a ratificar a inclusión do punto na orde do día. Procedemos, por tanto, a votación para ratificar a inclusión. Votos a favor da inclusión? Vale. Pasamos, por tanto, ao debate que nos ocupa. Neste caso, estamos falando dun préstamo que xa se dou a coñecer en público, que recibimos por parte, solicitou o Concello con un proxecto que ascende a un importe de 241.764,53 euros para financiar o proxecto de mellora do viario Maxais e outros. Isto é un proxecto que esperamos licitar neste ano, por se quere o Concello de Ovos para dar alguna, porque incluyen outros lugares además de Maxais, o lugar de Benvibre, Vilalba, non sei se me está escapando o lugar. Entón, bueno, ainda que a situación económica do Concello a día de hoxe, falta de ter a liquidación do ano 2025, eu creo que vai a darnos unha cifra positiva ainda. Eu espero que contemos ainda con un remanente, porque, estás dentro do que se pode, tendo unha xestión responsable. Pois, isto é un importe que nos chega para financiar unha obra de xeito inmediato e que vamos a devolver sin intereses durante 8 anos, o que implica que son 30.000 euros ao ano que o Concello lle devolverá ao IGUS a partir deste ano. Creo que é unha operación positiva, que non reporta ninguna carga para o Concello, máis que a opción de poder contar con financiación para facer unhas obras que consideramos necesarias. Ten un turno de palabra. Está explicado, é un crédito que non ten coste, por tanto, en certa medida é adiantar obras que podían ir en postes no anos sucesivos, por tanto, que se adianta un ben para os veciños e, ademais, son necesidades que dentro de 4 anos ou 3 costarían moito máis, por tanto, porque o deterioro sería maior. E incluir os interiores de Maxais, Vilalba e lugar de Benvibre. Esas son as necesidades que están aí. Lógicamente habrá que despois coller os 30.000 euros de pós para pagar, seguramente, pero están feitas e están disfrutando delas os veciños. Por tanto, dado que non ten costo, me parece unha operación que debíamos coller
recoller e se pediu a Xunta e conceder. Portanto, contratar. Algo que decir? Vale, procedemos, polo tanto, a votación. Votos a favor. Queda aprobado. Votos dos concelleiros e a alcaldía. Pasamos, polo tanto, a inclusión do segundo punto da orde do día, que é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal da Múnico de Concellos, paso adicional 1/2026 para gastos sociales extraordinarios do exercicio 2026. Nos próximos días teremos outro pleno extraordinario para aprobar o que é a batería de obras que se incluirán no POS 2026. Pero este é o plazo que remata mañán para solicitar pois estas cantidades que nos axudan pois a financiar os servicios. Ratificamos, xa non foi así automático. Ratificamos, votos a favor. Queda ratificado, e agora procedemos por tanto o debate. Simplemente a cuantía aumenta un pouquiño respecto do ano pasado, pasan a ser 79.863,82 bueno, o que se fai é un reparto que despois durante o ano pois poderase axustar, pero basicamente aquí inclúyese as actividades de envellecemento activo que andan rondando os 17.000 a 18.000 euros ao ano, a podoloxía que ronda uns 8.000 euros ao ano, podoloxía que se lle dá aos usuarios de SAP, e no último ano incluímos unha actividade que está tendo moito éxito que vamos a manter este ano, como é a gimnasia polas parroquias, que ascende na anualidade tamén a uns 17, 18.000 euros, e o restante crédito pois, aplicámoslo para ese gasto que temos en servicio de axuda ao fogar, que é unha parte pois, moi importante en total, e pois utilizamos estes 30.000 euros pois, que nos sirven de apoio, non? Entón, a distribución, xa digo, mantense prácticamente a mesma que a do ano pasado, ao longo do ano vanse facendo axustes, é a proposta que traemos. Na oportunidade a un proxecto que estaba funcionando ben, por tanto, a manterlo con beneficio dos vecinos. Algo que decir? Procedemos, por tanto, a votación. Votos a favor. Queda aprobado. Con 4 votos concelleiros e o voto da alcaldía. Pasamos ao punto cuarto, que son mocións de urxencia. Xa hai unha moción. Pois non hai ninguna. Vale. Pasamos, polo tanto, ao punto quinto, que é a dación de contas das resolucións da alcaldía editadas desde a última sesión ordinaria, do 17 de 11 do 25 ao 8 de 1 do 2026. Non sei se queres sacar alguna cuestión, un coñecido. A disposición de todos. E pasamos, polo tanto, á última pregunta, ao último punto, que son rogos e preguntas. Algún rogo? Eu vou fazer un rogo, estaría que tuveran eles, pero que fazer un rogo de que se crea un pouco de acordo neste aspecto, de instar a Diputación que actúe nese punto, nesa curva do Espírito Santo, que está causando cada 15 días accidentes e é unha preocupación de moita xente, incluso manifestada por parte dos veciños e de Protección Civil e de todos os canales pola carretera. Por tanto, eu quero que algún xeito aquí instante. Foi unha cuestión que se enviou tanto telefónicamente a xente que está aquí, como tamén por escrito. Enviou-se un escrito señalando a zona, señalando a curva, solicitouse tamén a Protección Civil a ver se podían facer un informe para poder remitir, a volver a remitir incluso por escrito de novo que se tomen as medidas necesarias, porque a verdade que é un problema importante é que nos días de chuvia un día tras outro temos xente que se bota fora. Algo máis? Non hai máis puntos que tratar, levántase a sesión e, bueno, xa digo que o próximo pleno ordinario vai ter que ser un miércoles porque o jueves 19 de marzo é festivo. Está así contemplado no acuerdo. Está recollido. Está recollido no acuerdo de que o día antes cando se traslada. Aí non temos que... Levántase a sesión. Vale.